non pude evitar verter as miñas vaguas. Non obstante, el sorría. Hoxe por fin volverei voar, dixo con dificultade. Pechou lentamente os ollos e así voou. E ao voar, todo malo marchou tamén. Eu, o Alzheimer, tamén desaparecín. Esfumeime, como todas as follas das árbores no outono, que se desprazan co vento. Marchei, pero deixei o eco da súa historia en todos aqueles que o coñeceron.